seu informe e nos vamos a explicar con isto. Ten a palabra o señor Diego López. Grazas. De xeito moi breve, simplemente para aclarar alguna das cuestións que foron saindo certamente a min un xeito que me sorprende, non? Que veña vostede aí que a facer análisis dos informes e ademais os colla según lle convenga, non? Os da interventora e os do técnico de administración urbanístico non valen, pero o da secretaria municipal si vale. Eu creo que debía establecer, bueno, tamén con claridade cal dos a cal ou si lle valen os informes dos funcionarios en xeral ou se non si vamos cuestionar según nos apetezca, non? Neste punto pasa exactamente o que pasou no anterior, non é que o goberno municipal traiga aquí unha proposta, pasou por rexeitamento da IOP e agora trae a aprobación definitiva esta porque lle dé a gana sin estar amparado en ningún informe. Eu recordo que o informe do técnico de administración urbanística dice claramente que desde o punto de vista xurídico urbanístico hai improcedencia de solicitar un novo informe do arquitecto municipal. E sabe por qué? Porque o arquitecto municipal xa emitiu o seu informe. Cando lle corresponde ao arquitecto municipal emitir o seu informe? Antes da aprobación provisional. Hoxe o que teremos é unha aprobación definitiva, polo que xa está o informe feito. E recalca tamén este técnico de administración urbanístico que o pleno do Concello de Verín pode adoptar o acordo de aprobación definitiva do plan especial sen necesidade de que se evacúen novos informes técnicos no expediente administrativo. Por lo tanto, queda realmente claro que se cumplen todas as condicións, que non hai un cuestionamento tampouco de que falten documentación neste expediente e, por lo tanto, aprobar hoxe definitivamente este plan é o que corresponde. Votos a favor? Votos contra, non hai abstencións? Sí, quero facer unha aclaración. Cando se está falando dun estudio de viabilidade, dun plan especial, hai que ter en conta a capacidade de aforro dun concello e o plazo. Entón, estamos falando entre un plan que estará ejecutado, os prevéis en 8 ou 9 anos, non recordo exactamente o número exacto, e pois a capacidade financiera básase no aforro neto, por iso aparecen as contas publicadas no plan, as contas que se suben á plataforma do Estado, básase no aforro neto deste concello. O aforro neto é dentro dos gastos, ingresos ordinarios e gastos ordinarios. Entón, o aforro neto desde hai 3 anos, 4 anos é positivo, desde 1.400.000, 1.400.000. Entón, si vamos a ver a cantidad total a invertir aí, que serían 1.711.000 euros en 8 10 anos, sempre se poden cambiar os plazos, porque os plazos fixos do proxecto de urbanización non fixa o plan, estaríamos falando dunha inversión de 100.000 euros ao ano, que é unha cousa perfectamente asumible no caso de que a quixéramos facer. Despois, para a aclaración tamén, hai que distinguir o que é o proxecto de urbanización do que é o coste total. O coste total son 1.700.000 euros, incluído terrenos, incluído gestión, incluído expropiacións, incluídas moitas cousas. E outra cousa é o proxecto de urbanización físico, que é a carretera que a Xunta nos obliga a facer paralela a U113, paralela para poder entrar tanto ao geriátrico como ao hotel balneario, que é unha cousa que temos que agradecer aos tres. Nada máis.